Olaya Fernández Dávila, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Bueno, toda unha vida dedicada á actividade parlamentaria, unha vida que pecha con carácter inmediato. Esas eleccións do 20 de decembro van marcar un antes e un despois. Deixa a política activa? Eu creo que non, creo que en principio deixamos unha actividade parlamentaria, pero evidentemente antes de que eu fose diputada no Parlamento Galego no ano 93, eu me dedicaba a política xa, tanto no sindicalismo como na política, na actividade política en xeral, e polo tanto será cuestión de seguir na política inda que non estés nun cargo institucional, non? Que aprendeu no Parlamento estes anos? Falo do Congreso dos Deputados e falo tamén deses anos previos aquí no Parlamento Galego. Bueno, apréndese moitísimo, primeiro porque se aprende a coñecer as institucións, como funcionan e tamén como mellor levar o traballo para que sexa máis efectivo, non? Pero o fundal do aprendizaxe é que non é moi válida unha representación nun Congreso dos Deputados, por exemplo, ou no Parlamento Galego, se esa representación non está en permanente contacto coa cidadanía, coas persoas, coas asociacionismo, é dicir, se non hai unha comunicación entre o traballo institucional que se fai e os movimentos sociales ou a xente que o padece. Pero iso existe de verdade porque seguro que vostede é consciente de que a xente non ten esa percepción, ten a percepción de que a xente vota cada 4 anos ou cando corresponda e que despois esa relación do representado co representantes desaparece. Bueno, no caso das deputadas do Bloque Nacionalista Galego non é así. Ademais, hai dúas formas de conexión con a cidadanía. Unha é na propia terra, é dicir, nos días que estamos na Galiza, que nos desplazamos a diferentes lugares para ter contacto con veciños ou con sectores sociais que están padecendo un problema ou que nos queren participar unha determinada cuestión que están a viver. E logo temos outra no que na propia sede das Cortes Xerais, o sea, do Congreso, é dicir, seguramente moi pouca xente sabe a cantidad de asociacións de persoas que están en asociacións ou que teñen problemas que piden ser recibidos para plantexarnos as súas preocupacións e as súas propostas. Hai moitísimas enmendas que se presentan a proxectos de lei que son consecuencias justamente destes encontros con xente que está máis no entorno do que a lei afecta directamente, etc., e que teñen un coñecemento moi directo e, sobre todo, mellor sendo perxudicados pola propia lei que se plantexa ou polo proxecto que presenta o Goberno, etc. Hai moita máis comunicación do que a xente pensa. Ou polo menos iso ao que o BNG se refire. Vai haber deputada ou deputado do Bloque Nacionalista Galego despois do 20 de decembro no Congreso? Bueno, eu creo que vai haber deputados e deputadas de unha cor nacionalista no Congreso dos Deputados donde vai a estar o Bloque Nacionalista Galego. Creo que neste momento é importante apostar por unha candidatura de unión, por unha candidatura unitaria que fortaleza o peso de Galiza nas Cortes Xerais a través de poder constituir un grupo parlamentario. Eso a mí me parece fundamental e por iso é unha das satisfaccións que teño unha vez que está decidido deixar o Parlamento, no sentido de que realmente sería moi bonito que o peso de Galiza se fortalecese con ese grupo parlamentario. Quen cree ou quen lle gustaría que estivera nesa candidatura? Porque seguro que sabe mellor que a min que as cousas non están precisamente decididas. Bueno, eu non teño preferencias. Eu sempre digo que o Bloque Nacionalista Galego tivo 5 diputados no Parlamento Español. Chegou a ter nas diferentes... No, xuntos no, é dicir, desde que chegamos no ano 96 e todos cumpriron as expectativas que se tiñan sobre eles. Todos cumpriron co compromiso e a responsabilidade que asumiron cando asumiron a acudir ás Cortes Xerais. Por lo tanto, eu creo que quen vaya agora vai a ser exactamente o mesmo, vai a ser responsable e comprometido con os galegos e as galegas e co país. Por iso non é tanto cuestión de quen vai a ser como da necesidade de que haxe esa presencia. Pero vostede que de política sabe un rato, supoño, imagino que concordará comigo en que non é o mesmo a combinación, que o resultado final pode ser diferente en función de como se fagan esas alianzas. Por iso lle decía, nunha situación ideal, quen lle gustaría que concurrira nesa candidatura única? Se refere a candidatura. Eu, en principio, me parecería importantísimo, porque ademais estaría garantido o grupo parlamentario, que concurríramos todas as forzas políticas nacionalistas e de esquerda deste país, a esquerda do que se ven coñecendo como a esquerda do PSOE, non? Me parece que iso garantiría o grupo parlamentario, pero evidentemente esa concurrencia só é posible se coincidimos nos obxectivos e desde o meu punto de vista hai un obxectivo fundamental que parece que neste momento non
non é proclive a esa unidade de todos que o grupo parlamentario sí ou non, non? E desde logo a mí me parece que neste momento a responsabilidade daqueles que estamos defendendo a Galiza é fortalecer a Galicia a través desa forza que lle daría o grupo Decía, parlamentario. grupo xente nacionalista e de esquerdas, o dixo por ese orden. É nacionalista a Esquerda Unida? Non entendo que sea nacionalista, pero eso non o digo eu, eso dices que claro, pero entón estaría nese grupo, podería estar nese grupo sempre cando efectivamente o obxectivo da candidatura fose ese grupo parlamentario galego. Podemos? Nesa mismas directrices exactamente igual. O sea, non lle molestaría en ningunha das... Non, a mí non me molestaría sempre cando efectivamente fose unha candidatura, como ten plantexado ademais o BNG a traverso do portavoz nacional, que tivera unha configuración xurídica propia, é dicir, que non dependese de ningunha forza política, é dicir, que ningunha forza política fose nomeado na candidatura e que o obxectivo fose grupo parlamentario. E aquí quero facer unha salvedade. Unha cousa é funcionar como grupo parlamentario e outra cousa é ser grupo parlamentario propio. Como grupo parlamentario ven funcionando o BNG dentro do grupo mixto. Pero solamente dentro do grupo mixto se pode funcionar como grupo parlamentario, porque son as características do propio grupo. Entón, funcionar como grupo parlamentario en calquer outro grupo que se establezca no Congreso non é posible, pero é que ademais non é grupo parlamentario galego. Claro, entón está distanciándose algún xeito da... Eu falo desto, de que existe ese distanciamento polas noticias que leo, polos documentos tamén que se achegan a través dos medios de comunicación, etc. Cree que falta xenerosidade por parte de alguén? Eu creo que a xenerosidade falta porque non é capaz de sacrificar algunha cuestión como as siglas, non? Xenerosidade que está a demostrar o Bloque Nacionalista Galego, que sí está dicindo isto, para conseguir ese ben político para Galiza. E eu creo que, evidentemente, na parte nacionalista é onde debería haber maior sacrificio, por decirlo de alguna maneira, maior xenerosidade á hora de aportar o que fose imprescindible para conseguir esa unidade que facilitase ese éxito de Galiza nas Cortes Xerais. Fala dese sacrificio das siglas, efectivamente confirmado dende hai tempo polo Bloque Nacionalista Galego, vostede que leva tantos anos vencellada a esas siglas, tantos anos militando no entorno do Bloque, personalmente como vive a posibilidade de que nestas eleccións non estean as siglas do Bloque Nacionalista Galego? O meu teño que recoñecer que afecta, que emocionalmente afecta, porque unha persona que milita nunha organización adquire determinada vinculación emocional con unha sigla, porque a sigla representa un proxecto político. Pero o fundamental en política, cando se ten unha ideoloxía, como neste caso a nacionalista, non é tanto a sigla como o obxectivo político que se queira conseguir. E eu, desde logo, creo que... Pero os símbolos son importantes en política tamén, non? Os símbolos son importantes porque nos vinculan con... Os símbolos representan ideas, moitas veces, non? Bueno, eu creo que representa sempre ideas en todas as ocasións, independientemente de que aí sexan. Pero eu creo que o obxectivo fundamental, desde o meu punto de vista, é ilusionante. Xa digo que conquerir unha unidade que, desde o meu punto de vista, é imprescindible neste país para un éxito político do nacionalismo, é tan ilusionante como en outros momentos o mellor era ir só coa sigla do BNG. Bueno, imos facer un pequeno repaso por eses anos que levan no Congreso dos Deputados. Como decíamos, chegaba no 2004, un ano complicado, unhas eleccións cun resultado vencellado para ben e para mal con ese atentado terrible do 11 de maio. Como recorda o seu primeiro día no Congreso dos Deputados? Bueno, efectivamente, a veces non se pode recordar con moita emoción aquel momento porque íamos, digamos, nunha situación emocional moi dura, non? Recordo que incluso non pudemos celebrar a noite das eleccións o resultado porque estábamos afectados por todo o que tiña pasado. Pero eu teño que decir que o primeiro que vivín entrando no hemiciclo do Congreso foi pensar que era pequeno. Bueno, porque efectivamente isto lle pasa a todo o mundo que tenga referencia audiovisual. E é curioso porque todo o mundo que fai este achegamento di o mesmo, non? É que a tele, Olaya, engorda todo. E logo teño que dicer que o primeiro día que falei desde a tribuna me pareceu que esa forma do hemiciclo te achegaba máis aos deputados que estaban a escoitar o que se falaba
que facía incluso que fose menos frío que o propio Parlamento Galego. Eu sempre digo que eu estuve menos nerviosa no Congreso que no Parlamento Galego. É máis acolledor, non? Sí, máis acolledor, ou que o Parlamento Galego está máis cercano ao país e entonces eso te ponía máis nervioso que o Congreso, pero sempre digo que, bueno, tamén agora que mira a Gonzalo, o lugar onde máis nerviosa estiven intervindo foi o Concello de Vigo. Non o podemos creer, porque o Concello de Vigo é un sitio no que nunca pasa nada. É certo, pero que ademais xa levaba 10 anos no Parlamento Galego. Quen a puña nerviosa no Concello de Vigo? Pois eu creo que a cercanía ca ciudadanía, creo que esa cercanía era que te facía mellor ser máis responsable e iso te provocaba unha situación... ¿no? Porque sempre recordo que o que debía ser máis fácil, ¿no? Sí. Pois para mí por foi coñecido, ¿no? Por coñecido. O que se impuxo máis. Bueno, pasaron moitas cousas nestes anos, nestes 11 anos, 10 anos longos que transcurriron dende aquel día que chegou por primeira vez o Congreso dos Deputados, incluída unha supercrise económica que ten tambaleado moitas cousas. No estado de ánimo do Congreso si é que existe eso, un xeito colectivo de manifestarse, independentemente da ideoloxía dos diferentes grupos. Notouse esa evolución, un antes e un despois, a partir dese 2008, cando a crise apareceu nas nosas vidas? Sí, notouse porque evidentemente había unha crispación maior nos debates políticos que se sustentaban, pero ademais tamén había desánimo en moitos diputados e diputadas pola situación, non? É dicir, a situación era dura e os debates políticos tamén, entón eso generaba unha tensión que eu recordo a primeira legislatura, que foi unha legislatura de moitísimo traballo porque se iniciou con leyes moi importantes, pero así como era de moito traballo, era de moita ilusión e incluso había unha intercomunicación entre os diputados e diputadas maiores porque tiñamos reunións de ponencia de proxectos de lei, reunións de ponencia que duraban horas e semanas. E acabamos tendo un proxecto que presentaba o Goberno modificado a través de enmendas ou de transaccións a enmendas de diferentes grupos e iso facía que existira unha comunicación e que se vivira o parlamentarismo dunha maneira máis intensa. Bueno, a legislatura última foi todo o contrario, é dicir, foi o rodillo do Partido Popular, as ponencias duraban un minuto, que era se constituye a ponencia e só vamos a aceptar as enmendas presentadas polo Partido Popular e acabouse a ponencia, é dicir, non había ni siquiera motivación para sentarse. Era moi diferente o grupo mayoritario socialista que o grupo mayoritario popular? Home, a diferencia fundamentalmente radica, ademais das ideoloxías diferentes que teñen cada dos grupos, en que un tiña unha maioría absoluta arrasadora que convertían en absolutista, a do Partido Popular nesta legislatura, e outro era unha maioría que sempre tiña que contar co apoio de outras forzas políticas. Pero era por unha cuestión numérica ou por unha cuestión de talante? Bueno, o talante eu creo que viña tamén propiciado pola necesidade numérica de chegar a consensos con outros grupos para poder sacar adiante as leis. Algúns falan catalán na intimidade como consecuencia deso, non? Efectivamente. Non sei cal foi o momento máis triste, dos que, se se poden calificar de tristes os momentos políticos, que supoño que tamén destes anos. Bueno, non como tristes, pero sí con moitísima tensión. Recordo os meses que estivemos presentando iniciativas nesta legislatura relacionadas coas cuestións das hipotecas e os preferentes. Os preferentistas. Eran situacións moi dramáticas, e algunhas as vivíamos de cerca, sobre todo os preferentistas que en Vigo estaban moi afectados pola cuestión das caixas, e eu viví en Vigo e os tiña pois a pé de rúa e de casa, non? E o tema das hipotecas, porque os desaficiamentos evidentemente estaban xerando uns dramas tremendos en moitísimas familias, e eso se traslaba despois ao momento do debate das iniciativas e do debate das propostas que facíamos, non? Eu aquí quixera recordar que o BNG presentou a súa primeira iniciativa en relación coas hipotecas xa no ano 2010, cando comenzaba a crisis, e sempre decía durante esta legislatura que cantos dramas hubieran evitado si daquela a dación en pago xa se contemplara, si a cláusula suelo, como nestes momentos se vai a retirar ou parece que se quere retirar, pois xa se fixera naquele entón, etcétera, non? Fixo amigos no Congreso?
Bueno, sempre queda algún amigo, amiga, a veces non tanto dentro do grupo de parlamentarios como do grupo de taquígrafas, por exemplo, como do grupo de asistentes de diferentes grupos, non solamente dos que traballaban co BNG, que iso é evidente porque eu teño que facer mención a nosa jefa de prensa, Eva Lema, que foi de unha cooperación de traballo intensísima e que todo o que fixemos foi produto dunha equipa nesta legislatura moi femenina, por certo, e feminista, ademais, non? E eu creo que foi esa equipa que creamos a que fixo posible que o noso traballo rendira tan eficazmente. Pero dentro dos políticos, xa supón que hai un certo modo por saber se Olalla ten boa relación con deputados do Partido Popular, eu creo que se a legislatura fora como a primeira, se a legislatura fora como a primeira, se hubieran quedado máis amigos porque hubiéramos tido máis contacto. Nesta legislatura os contactos persoais xa foron menos intensos, aínda que se deixan amigos, e estaba pensando en Emilio Lavarría do PNV, que coincidíamos con él no Pacto de Toledo na Comisión de Traballo e Seguridade Social, etc. E que tamén levaba moito tempo e que tampouco... Algunha no Partido Popular? Algún descubrimento persoal, con todas as diferenzas ideolóxicas, insisto. Como para decir que quedamos amigos, no, que quedamos persoas con unha relación cordial, sí, incluso deputados galegos, no. Por exemplo, algún que... Joaquín Fernández Díaz de Lugo, o propio Collarte de Ourense, bueno, e dunha maneira quizáis máis salientable de todos, Celso Delgado, teño que reconocelo, porque foi quizáis o diputado que máis relación tivemos, sendo presidente da Comisión de Fomento, pero sobre todo polo seu comportamento de talante nesa comisión que non todos os portavoces do Partido Popular de Comisións tiñan. E ese galego que se chama Mariano Rajoy? Que tamén é deputado. Quedar como amigos vai a ser imposible. Pero houve algún tipo de relación, bueno, froito das orixes compartidas? De Mariano Rajoy teño que recoñecerlle e ao mesmo tempo agradecerlle que sempre respostou con moitísimo respeto, aínda que fose tratando de desbancar os meus argumentos en todos os debates que hubo que levar a cabo non solamente o debate de política xeral que se fai anualmente, sino que cada 3 meses aproximadamente comparecía despois dos Consellos de Europa, etc. E sempre respostou, e ademais eso facía que mesmo os medios de comunicación recoñeceran, porque pasou no debate do Estado de Política Xeral, de política orzamentaria, etc., que recoñecera que cando chegaba ao momento da intervención do BNG, chegaba o momento de Galiza. Porque, efectivamente, agás neses momentos en que o BNG interviña, Galiza non se noveaba nunca. E nós sempre aproveitábamos as nosas intervencións, fose o tema cal fose o que se tratara, para, de alguna maneira, incorporar un tema concreto, fora dun sector productivo, fora dun problema social que existira aquí, de inmigrantes retornados, etc. Falou algunha vez en galego, Rajoy, si coincidían nos pasillos, por exemplo? Eso sí creo que sería imposible, non creo que Mariano Rajoy ni na intimidade fale galego, non o sei, pero desde logo nunca falou. Pero nunca ningún xesto, ninguna palabra... Que teña algún tipo de retranca galega, si hai que recoñecerlo, porque ten cuando fala certa retranca, non? Pero, no, ni siquiera... Home, outro día tuvo un debate na televisión e dixo que estuvera en Galicia, en La Coruña, en órdenes, non? Pois un pouco... Bueno, no propio Congreso... Que un presidente do Estado que sexa de Pontevedra, que diga que estuve en órdenes, provincia de La Coruña, non é moi así, non? Olalla, de todas as iniciativas lideradas polo Bloque Nacionalista Galego por ti en concreto nestes anos, destácame dúas que melloraran sustancialmente a vida deste país, que xustificaran a presenza do Bloque Nacionalista Galego nos últimos 4 anos ou nos últimos 12? Nos últimos anos. A ver, as primeiras leis son as que recordo con maior cariño, que foi a Lei contra a Violencia de Xénero, a Lei de Igualdade, a Lei de Dependencia,
que creo... Sí, falo de iniciativas concretas do bloque. Sí, pero aí hai iniciativas do bloque incorporadas a eses proxectos de lei. Hai enmendas que presentamos despois dese tratamento con moitos sectores sociais. Pero eu diría que hai nesta última legislatura, por exemplo, hai iniciativas presentadas polo BNG, concretamente en relación cos emigrantes retornados e cos preferentistas, que no caso dos emigrantes, por exemplo, se recolleron, aínda que fose non dando a razón, pero a primeira iniciativa presentada sobre ese asunto foi do BNG, aínda non estaba o conflito álxido, e era que se quitaran as multas e que se quitaran os intereses. Iso tardou moito tempo, pero ao final o goberno fixo. A iniciativa parlamentaria foi do BNG, pero hai que recoñecer que foi o grandísimo esforzo dos emigrantes retornados o que fixo que tiveran que... E logo, nos preferentistas, nas múltiples iniciativas que tivemos co problema dos preferentistas, hubo moitas que ao final foron asumidas, ainda que xa digo, negándose sempre o partido de goberno a decir que era en recoñecemento do traballo que fixéramos outros grupos, pero que, efectivamente, ao final se viron refletidas esas iniciativas nosas alí. Enténdese Galiza dende Madrid? Eu creo que non, eu creo que dende Madrid non se entende ben a realidade plurinacional do Estado en xeral e, polo tanto, tampouco a realidade galega, independentemente de que non se lle aplique esa realidade nacional de Galiza e só se vexan os problemas que ten Galiza, como por exemplo o sector lácteo ou o sector pesqueiro. É imposible que o propio goberno entenda que o sector lácteo en Galiza é tan importante que sin o sector lácteo non sobrevive o sector agrario e que, polo tanto, desde o goberno debería haber unha actitude máis responsabilidade co sector lácteo para que poida sobrevivir e poida efectivamente aplicarse unha política de precios justos no que o leite en orixen. E pasa exactamente o mesmo co tema da pesca. O tema da pesca, permanentemente o sector ten que estar en actitud de rebeldía, por decirlo de algún xeito, para que se lle vayan concedendo cuotas, que evidentemente, si é posible concederlle esas cuotas despois de que se moviliza, o goberno xa debería ter claro que esas cuotas son necesarias cando simplemente pero os deputados galegos requiren. das outras forzas, do Partido Popular, do Partido Socialista, que é algo que sempre falan, cando algún representante do bloque nesta mesa fala destas cousas, nós tamén somos representantes de Galicia, seguro que Miguel Tellado estaba disposto a decir algo semellante. Eses deputados galegos non introducen o discurso do país? Non introducen discurso do país, pero que tampouco defenden o discurso que a veces se fai no país. Eu estaba a recordar agora mesmo, pero no caso das preferentes pasou máis dunha vez, pero últimamente o que se aprobou no Parlamento Galego da transferencia a Xunta de Galicia da P9, despois no Parlamento Español, levado incluso por o BNG, se rechaza esa posición, igual que acordos que houve en relación cos preferentistas ou os emigrantes retornados, aprobaron no Parlamento Galego e os diputados dos partidos que no Parlamento Galego votan favorablemente, ali votan en contra, é dicir, non hai unha correlación, unha responsabilidade de partido a respecto a iso. Ola, me estaba recoñecendo que non se recoñece o feito plurinacional do conxunto do Estado, pero preguntaba especificamente por Galiza porque a veces teño a sensación de que é un feito diferencial menos recoñecido que o feito diferencial catalán e o feito diferencial vasco. Está pasando o que está pasando en Cataluña, despois tenemos ocasión de comentar as últimas novas, pero vou recuperar dous titulares de dous periódicos de Madrid. Un é un periódico digital que se chama El Confidencial, unha reportaxe que se publicaba no ano 2012 con este titular. O firmaba un galego, Aníbal Malvar, e o titular era Galicia, el independentismo sentimental. El soberanismo gallego duerme. Era un pouco a tese deste artigo. E outro artigo que ten máis anos aínda, 2008, coincidindo precisamente co Premio Nacional de Ensayo que lle concederon a Xusto Beramendi, unha declaración do propio Xusto dicindo el nacionalismo gallego hoy está estancado. 2008 estou falando. Quedouse un pouco atrás o nacionalismo galego na súa expresión neste contexto no que efectivamente o catalán está, como todos sabemos, e o vasco como que se recoñece casi de xeito natural? Sí, a ver, o nacionalismo non continuou un avance que tivo pois desde mediados dos 80 hasta finais do 90, quedou un pouco estancado, incluso non hai por que deixar de reconocer que pudo ter algún problema de retroceso en algún caso, non? De xeito, bueno, o BNG
BNG tuvo 3 diputados en Madrid e agora desde xustamente o 2004 ten 2, non? Pero tamén é verdad que as circunstancias que se deron en Cataluña, por exemplo, para ese avance cualitativo, por decirlo de algún xeito, en relación con o nacionalismo, non se deron en Galiza. Foi unha realidade catalana que foi xurdindo de acordo aos pasos que en Cataluña se ian dando, a resposta que desde o Estado había a eses pasos e que efectivamente reforzaba o catalanismo. De feito, Converxencia de Cataluña no ano 2008 non era independentista, por exemplo. Pero eu non sei se consola... No. Claro, falar de Cataluña para explicar o que acontece en Galicia. En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego foi durante moitos anos a única representación política, digamos, do nacionalismo, así que cal sería a responsabilidade do BNG neste estancamento que ti mesma acabas de recoñecer que se produciu no nacionalismo, na súa representación política e na súa consideración no conxunto do Estado? Eu non vou achacar a responsabilidade do BNG, en todo caso será de todos aqueles e aquelas que participamos da ideoloxía nacionalista e que creemos que Galiza debe ser considerada nese estatuto de nación dentro do Estado, non? É dicir, que temos que facer unha reflexión en relación con a responsabilidade que temos a ese respeito. Por eso, desde o meu punto de vista, e eu son das persoas que inicialmente propuxo a necesidade de unidade para estas eleccións do 20 de decembro, porque creo que temos que recuperar unha unidade, unha idea de sinerxia do que é o nacionalismo nas súas diferentes vertentes, desde o galeguismo ao nacionalismo máis extremo, pasando por, digamos, un centro galego, galeguista e nacionalista, non? Que, de algún xeito, na década dos 90 fixo que fose exitoso o proxecto nacionalista, neste caso a traverso do Bloque Nacionalista Galego. Creo que hai que seguir dando os pasos na dirección da unidade, que non todo se acaba neste 20 de decembro, pero que sí sería fundamental que nos poderamos poñer de acordo para unha candidatura que fixese posible que Galiza ganase peso, xustamente nun momento en que Euskadi e Cataluña ganaron peso. Euskadi e os resultados das municipais están aí dicen que Euskadi avanzou. Que os únicos territorios que votan distinto son os catalanes e os vascos. Galicia ten un comportamento electoral moi asimilable. Por eso eu sigo chamando e sigo pensando que aínda hai algo de esperanza, de posibilidades de chegarmos a un acordo entre todas as forzas políticas, porque Galiza non pode quedar fora dese debate territorial. Algo de esperanza, non a vexo exactamente convencidísima de que poda estar... Despois de todo este traxecto e despois de que se ven documentos donde se sigue facendo fincapé en que non se recoñece o do grupo parlamentario propio, acaba pensando que hai un algo, pero non estamos no todo, ¿no? Que era un todo que eu tiña realmente. Bueno, vamos a facer despois un repaso polo Congreso, supoño que coñece ben mesmo as cousas que non coñecemos os demais. Temos moi interiorizada esa imaxe do hemiciclo, pero hai outros territorios que despois a ver se nos conta algunha das cousas que acontecen en bambalinas. Pero antes, busco unha primeira intervención dos compañeros de mesa. Vou empezar por Xoán Bascuas, que procede desa casa común, por certo, na que xa non está. Eu fui un compañeiro de Olalla, coñezo ben o seu traballo, e eu as únicas palabras que podo dar son de agradecemento polo traballo que fixo en prol da cidadanía galega, e iso merece todo o recoñecemento. En tempos nos que recoñecer algo de quen está agora en outro lugar, en outro partido político, que mesmo cando a palabra política está tan denostada, pois creo que merece moito recoñecemento. Eu si lle vou preguntar a Olalla, así que me gustaría saber en que momento a súa actividade entende que foi máis productiva para o país e en que momento entende que foi menos productiva, non tan productiva como outras ocasións. En que momento viu que a actividade política que desenvolveu ali non foi tan fructífera como outras ocasións. Bueno, eu creo que non é unha cuestión de legislaturas, sino que en cada legislatura tes incluso a veces un momento de desánimo porque crees que non se consigue o que nada do que tú plantexas, pero pode vir outro momento
en que efectivamente dices, bueno, merece a pena estar aquí porque aínda que costou tantísimo e o recorrido foi tan longo, se consiguen cousas. Eu estaba pensando, así como nesta ocasión, nos orzamentos de 2016 non se chegou absolutamente a ningún acordo con ningún grupo político, ninguna enmenda nin transacción, o ano pasado, no 2015, nos presentamos iniciativas diferentes, ademais, porque cando presentamos iniciativas facemos preguntas, proposición de lei, facemos todo a vano, o caso é dar o debate, sobre o injusto que era o incremento do IVA ao sector das flores na Galiza, que tiña que enfrontarse á produción de Portugal, por exemplo, ou de outros estados da Unión Europea, que tiñan a mitade do IVA, se lle aplicaba a mitade do IVA. Bueno, sufrimos rechazos en diferentes ocasións, por parte do grupo mayoritario, pero resulta que despois de falar non somente no debate político, sino persoalmente con o ministro de Facenda, e despois de volver a recuperar o debate político no Congreso, ao final se consigue esa cuestión. Pois é un exemplo, podía poñer máis, porque o tema de que a final a cuestión dos preferentistas tuvera unha salida que en principio non parecía posible ou éramos moi estéticos, bueno, pois non foi en exclusiva un traballo do BNG, pero sí que foi un traballo moi intenso do BNG a ese respeito. Miguel Tellado. Sí, bueno, eu en primeiro lugar darlle a noraboa por esta trayectoria. Creo que o Bloque Nacionalista Galego, coincido con Xoán nese sentido, perde unha moi boa parlamentaria que defendeu a Galicia e, dende logo, é a cara máis amable do nacionalismo galego e posiblemente o BNG necesitaría máis Olaias e menos de outro tipo de perfis. A ver, móllate. É que todo ten que haber de Que todo. outro tipo de perfis, pero creo que é unha persoa que ten talante, que é dialogante e que, dende logo, co Bloque Nacionalista Galego, que representa Olaia, é posible chegar a acordos e con outros nacionalismos non. Eu xa que me pides que me molle, eu xa o dixen aquí, nalgúna ocasión. A min, eu prefiro o Bloque Nacionalista Galego e non a AGE. Eu prefiro os orixinais e non os sucedáneos. Sen lugar a dúbidas, sen lugar a dúbidas. Nesta legislatura no Parlamento de Galicia poidemos chegar a acordos co Bloque Nacionalista Galego en cuestións importantes para Galicia e non con a AGE, que están no non polo non. Polo tanto, eu sempre vou defender o orixinal e non o sucedáneo. Dito isto, indo a pregunta para plantear algo, porque senón non se entendería o papel do portavoz do Partido Popular nesta mesa. Eu creo que o gran dilema do Bloque Nacionalista Galego neste momento, a pesar do traballo de Olaia Fernández Dávila, é que se enfrenta a un dilema que creo que é insuperable. O dilema é ou desaparecer ou diluirse. Desaparecer porque non consiga representación no próximo Congreso dos Deputados ou diluirse noutra cousa que creo que é a solución peor, dende logo para o nacionalismo galego, que creo que só representa o Bloque Nacionalista Galego, e peor para Galicia, sen lugar a dúbidas. Por lo tanto, eu creo que o dilema real que está enriba da mesa é ese, decidir entre desaparecer pero conservar o proxecto político que só representa o Bloque Nacionalista Galego ou diluirse noutra cousa que pode ser o risco peor de todo o que aconteza nas eleccións do 20 de diciembre. Pois, Olaia, está nese dilema o Bloque. A ver, eu teño que decir unha cousa, en casi 40 anos que levo de militancia política, isto non se pode decir, pero en tantos anos de militancia política, desgraciadamente, tuve que vivir moitas situacións de ruptura política e ao mesmo tempo tamén vivín as situacións de unidade. Eu, Vascoas, estaba nesa asamblea de Amio, onde eu decía que estábamos condenados a estar unidos, que non rompéramos porque estábamos condenados a estar unidos. Por eso a miña posición é de seguir traballando na unidade. Nesta ocasión me remito simplemente a unha unidade electoral, a unha unidade dunha candidatura, pero iso non quere decir que o nacionalismo teña que continuar o seu camiño. Eu non creo que o Bloque Nacionalista Galego este nestes momentos en situación de desaparecer. Pensar eso... Unha representación institucional no Congreso. Bueno, no Congreso podería ser que conste que hai enquisas por aí que son varias que nos dan que mantemos a representación das dous diputados e diputadas, non? Están as encuestas que están aparecendo por aí, algunha de sondaxe, por certo.
Pero decir que o BNG pode desaparecer é esquecerse dos resultados electorais das municipais. Pois hubo algunhas cidades como Vigo que tuvo moi malos resultados, pero temos un número de alcaldías moi importante neste país e ademais de concellos, pois tamén desde o punto de vista de poboación moi importante, non? É dicir que hai que mirar tamén o BNG no seu conxunto. Está nunha das crises máis profundas dende a súa fundación, o Bloque, nestes momentos? Desde a súa fundación do BNG no ano 82, seguramente sí, pero non dado o nacionalismo. Non, falo claro da fundación do Bloque, exactamente. Gonzalo Caballero? Sí, a ver, eu creo que a análise esa da situación crítica que ten o BNG é realista, xe, creo que intentar evitala ou poñerlle algún tipo de... Non digo que estés intentando facer, pero creo que o realista BNG... é non fácil de escoitar, Sí, non, claro, me refiro que intentar evitar o que, é dicir, que a xente vexa o que é evidente, ao final é unha falta de conexión coa ciudadanía. Entón, eu creo que a punto de partida ten que asumir esa perspectiva. Bueno, escoito a Miguel Tellado, cando dice Miguel, que seguro que plantexa o sentido, que o peor que lle pode pasar ao BNG é diluirse nunha candidatura de unidade. Tamén, non sei tamén ata que punto o Partido Popular poida ter máis problemas, é dicir, non sei se é unha clave tanto de país para o proxecto BNG ou tamén do que o Partido Popular teña as súas claves de interese e que de repente, é dicir, o discurso que ten Peitolando é un discurso, creo que moi posibilista, moi hábil. Creo que, dende logo, eu entendín no millor, inda que ti mantés que a mesma liña que mantén o vosso portavoz nacional, Xavier Vence, se é na mesma liña, creo que o tes plasmado con maior claridade e nitidez. É dicir, a idea de que si se garante un grupo parlamentario propio dos deputados galegas que nesa liña, máis alá da denominación ou demás, que o BNG debe estar. E iso, porque ao final sempre hai como se reparten as cuotas, quen está, quen non está, que tal, non está tan Pregunta claro. concreta, Gonzalo, por favor, si non, vamos ter tempo aínda. Vale, unha pregunta concreta sobre a cuestión máis persoal, porque eu entendo que Olaya deixa o Congreso nun momento en que o BNG ten ese risco, desde logo, se hai outras candidaturas, ese resultado de quizás ese complexo, a miña cuestión iría na seguinte liña. Nesa vida política que vas a seguir tendo, neste intres en cargo institucional, non sei cal é a dimensión que vas a adoptar, por exemplo, dentro do BNG da túa cidade, que tamén a miña, na cal tes estado vinculada, e na cal ten unha situación crítica, e na cal tamén en moitos momentos, nos últimos meses ou tempos, ten soado o teu nome para tentar dar un cambio a unha cousa que non ten ido ben. E na cal non hai representación municipal nestes intres. Como ves o vosso futuro máis grande do na país. cidade máis importante de Galicia, como ves o futuro e ata que punto crees que vas a tentar pular por unha nova situación ou a túa situación vai ser a militancia de base e o activismo político? Para municipais falta moito ainda. Efectivamente, para as municipais falta moito. Outra cousa é que evidentemente nesa actividade política de militante do nacionalismo e do BNG está a idea de colaborar coa organización local na que eu milito, non? Como vai ser? Eso, vamos a ver, eu diría a partir de xaneiro, porque até o 20 de decembro estamos en campaña electoral e, polo tanto, estamos inmersos nesa responsabilidade que vou a facer fundamentalmente en Vigo, concretamente a miña campaña electoral, unha vez rematada esta precampaña e cando xa estén as listas feitas, vai a ser Vigo o sitio onde máis participe unha campaña. E despois, a partir de xaneiro, pois miraremos como pode ser eso. Xa pensar máis alá en relación municipalista ou algo así, ou municipal, mellor dito, eso falta tanto. En calquer caso, Olaya, decías, 40 anos de militancia, dende o 93, con cargos, con postos institucionais. Pode haber quen diga que é unha profesional da política. Isto que nestes momentos, bueno, pois, moita xente está cuestionando, non? Xente que sempre traballou, digamos, na política. Pode haber quen o diga, pero eu nunca me sentín. E nunca me sentín precisamente por esa vinculación permanente coa sociedade, coa xente, coas persoas. Sí, pero cando se di isto non se refire exactamente a eso, se refire, bueno, unha nómina sempre vencellada a actividade pública, non saber exactamente... Non podo negar unha realidade. Non saber exactamente, bueno, como é o traballo nunha empresa privada, por exemplo, algo que, bueno, moita xente considera que é un aporte fundamental para na percepción que unha persoa pode ter do que é a actualidade. A actualidade non, a realidade. Eu non sei se crees que é unha eiva da túa biografía política ter estado sempre vencellada, digamos, a un posto público. Ten estado sempre, non. Eu empecé a ter ese posto público no 93 no Parlamento Galego, cando levaba 20 anos traballando en empresa privada. O sea, eu non cheguei a política e... Pero te plantexas voltar á empresa privada? Home, a estas alturas xa pouco queda como para poder traballar.
No, a miña empresa concretamente nestes momentos non existe, foi xa copada por outra, non? E a mesma xa non podería, pero bueno, ao final outro día comentaba que nestes momentos aspiras a ter uns meses de descanso, pero mellor despois dos poucos meses de descanso queres unha actividade laboral, non? E eu teño que recoñecer, cando penso nos meus tempos de traballo, os que máis recordo con cariño foron os 15 anos que botei nunha distribuidora de publicacións por como era aquel traballo e sobre todo entrañable que era compartir cos compañeros de traballo, que a pesar de que xa non estamos na empresa, nos reunimos periódicamente. Se traballa máis na empresa privada que na actividade pública? A ver, que eu teño que decir, eu só podo falar polo meu traballo e a forma de traballar do BNG. Bueno, pero supoño, a ver, Olalla, supoño que no Congreso hai moitos deputados que viven moi ben, supoño, pero ou non? Esa experiencia non a teño, non podo falala. É dicir, eu teño que falar do traballo dunha diputada e dos diputados en xeral do Bloque Nacionalista Galego, que ademais da súa actividade no que se pode entender posto de traballo que é a institución, teñen que estar permanentemente saindo carretera adiante para encontrarse con diferentes colectivos e con diferentes problemas. Non queres falar mal, ni siquiera da oposición, pero que supoño que nos grupos grandes, bueno, pois o traballo está bastante máis repartido, non? O mellor moitos diputados poderían facer moito máis do que fan, pero claro, tampouco sei se fan algunhas cousas ou non. Adina. Sí. Yo tengo una pregunta muy breve, que algo que yo he observado desde que estoy en Galicia, que no es mucho tiempo, ¿no? Pero efectivamente... ¿Cuánto tiempo es? Son 7 años ya. Bueno, ya te podemos dar el carnet. Sí, ya me podéis dar el carnet. Hizo referencia al tema de que la pesca y la leite son sectores, por ejemplo, muy importantes en Galicia, pero que no se entienden muy bien la importancia que tienen estos sectores desde Madrid, ¿no? Cosa que, bueno, a lo mejor no dicho tan en sentido extremo, ¿no? Pero para mí fue visible desde el principio, ¿no? La diferencia que hay entre el trato que se da a Galicia y el trato que se da a Cataluña o al País Vasco, ¿no? Y creo que en parte eso está ligado a la identidad, ¿no? Porque las identidades y la defensa de la identidad es muy importante. Entonces, en relación con eso yo tengo dos preguntas. Una es, ¿por qué no hay esa comprensión después de tanto tiempo? Y segundo, ¿cómo es que la misma ciudadanía, en cierto sentido, ¿no? A través de su voto y su comportamiento electoral, no entiende o no defiende, ¿no? Que haya, por ejemplo, en Madrid un grupo parlamentario gallego propio, ¿no? que defienda estas cuestiones? Y que defienda una postura gallega, ¿no? en estos sentidos. O sea, falta de identidad de los propios gallegos, quiere decir, a la hora de reclamar... Sí, pero no falta de identidad, sino la conexión que se hace, ¿no? Que los catalanes hacen, por ejemplo, bastante visiblemente, que los vascos también hacen, entre lo que es la defensa de la identidad y la defensa de un proyecto económico, que yo creo que están muy ligados, ¿no? en este sentido, en un Estado que tiene la estructura que tiene España, ¿no? Que es un Estado dividido en comunidades autónomas, donde cada uno, ¿no? puede defender sus propios intereses en ese sentido. Sí, bueno, no caso as diferencias fundamentalmente están na subordinación que tivo Galicia sempre ao que é o poder central e que sobre todo teñen os partidos políticos que maioritariamente actúan en Galiza. Os sectores productivos que ademais están nunha situación de gravidade, como comentábamos antes no caso do leite, bueno, no caso do leite, do sector naval, etcétera, sempre foron sectores moi condicionados por estas forzas políticas, concretamente a forza mayoritaria de Galicia, que sempre foi o Partido Popular e que se comportou de maneira moi clientelar no país. Esas políticas clientelares foron as que unha parte da poboación, maioritariamente no rural, estuvera presa, de alguna maneira, desas políticas de partidos de ámbito estatal, que en campaña electoral si ofrecen resposta a todos eses problemas que teñen, pero que despois, cando chega o momento de resolvelo, non o fan. E por que non ten Galicia ese peso? Por exemplo, o sector da pesca para Galicia é fundamental, pero para o Estado non. E, bueno, para a Unión Europea, moitísimo menos. Entonces, non hai esa actitud de defensa dun sector que para o Estado non ten o peso que pode ter o sector do aceite ou o sector dos cítricos, ¿no? E que cando se negocia na Unión Europea se negocia... Sí, pues... pero la pregunta que más me interesa a mí es ¿por qué eso no llega a la ciudadanía? Es decir, ¿por qué la ciudadanía entonces no se rebela contra esto?
Bueno, a ver, tú faz unha pregunta que máis que respostarte teño que sumarme a túa pregunta porque eu levo todos estes anos preguntando por que non hai máis reciprocidade da ciudadanía galega en relación con unha alternativa como a que representa o nacionalismo e que representa o BNG concretamente. Pero chegaste a unha conclusión? Bueno, a conclusión fundamentalmente é esa situación de supeditación política de Galiza sempre con, digamos, co poder central. Manuel Lago. E a carencia en Galicia dunha burguesía que no seu momento asumira esa realidade nacional e esa realidade de defensa dos intereses económicos galegos como tuvo o País Vasco ou tuvo Cataluña, porque aquí o nacionalismo o sacamos adiante as clases populares, sin contar con esa base fundamental no que é a estrutura económica dun país que é esa parte da burguesía, non? Manolo? Eu tres, pero rapidísimos. Pero si temos tempo aínda, non? Primeiro unha felicitación, porque eu creo que non é só Olalla, que tamén, sino que o BNG tivo diputados estupendos no Parlamento español, non? Paco Rodríguez, Carlos Imerich, Jorquera, Guillermo Vázquez, non? Que son os que eu coñezo máis. En fin, eu creo que son diputados dos que o país se pudo sentir orgulloso, non? Nese sentido, felicitación. A segunda é unha diferencia, a mes para avisarte das malas intencións de Miguel, que che bota unha man pero ao pescozo. Esa idea, a diferencia é, ti plantexabas a necesidade da unidade nacionalista, e eu aí onde eu creo, na miña opinión, o BNG comete agora un erro. A unidade en Galicia para construir unha alternativa frente ás políticas de dereita, si se define só en termos nacionalistas un grupo parlamentar nacionalista, eu creo que está trabucada, porque a dinámica, como demostrou Ague, ou como demostraron as mareas, que pasa por outro sitio, e aí a diferencia. E logo, unha pregunta, digamos, vulgar, pero que eu teño curiosidade, porque é o que sinto un diputado, como ti, como Cayo Lara, cando lle toca o turno de intervir no debate de Estado da Nación, todos os diputados do Partido Popular marchan ao bar. Como se sinte falar diante dun congreso... Desolación, pode ser a palabra. Esa é a pregunta. Cando todos os diputados do Partido Popular marchan ao bar, cando intervén Cayo Lara, ou cando intervés ti, ou cando intervén Emilio Olavarría, como se soporta ese medo, ese desacogo escénico? Se soporta dicindo, falamos po diario de sesións. E, en todo caso, alguén que teña a habilidade de leer o que se dice. É curioso, porque con isto das redes sociais sorprende que haxa tanta xente que ao final te escoita. Non te escoitaron os deputados, pero en cambio escoita moita xente que está seguindo o debate desde as súas casas ou desde onde sexa, non? E o que si demostra é a falta de respeto que existe sobre a representación popular, é dicir, ocurre sobre todo cando son os debates de política xeral, que se mantén nos dous grupos maioritarios a presencia de todos os deputados e logo se abren incluso coa mala educación de facer un múltiples ruidos mentre estamos a falar. Imos ver algunha desas imaxes, pero non quero pasar deixar de comentar o que estaba introducindo Miguel Tellado, que ás veces tamén esa decisión de marchar bueno, pues no Parlamento Galego, Beiras di que hai determinadas cousas as que non baixa directamente porque non considera... Beiras non só fai iso de que ausentarse cando fala o representante do Partido Popular, sino que ademais Beiras é incapaz de votar calquera punto que haxa acordo entre os partidos si o Partido Popular vota a favor, ou se votamos unha iniciativa que era do grupo mixto, que era para que as mulleres que queren ter fillos e ter acceso á reproducción asistida teñan os mesmos dereitos que calquera outra muller, para que esa igualdade de acceso á reproducción asistida, votamos a favor todos os parlamentarios que componemos... As mulleres lesbianas, estamos falando. Efectivamente. Ai, que faltaba de lesbianas. No, para que calquera muller, se esa calcesa a súa condición sexual, poida ter acceso aos mesmos mecanismos de reproducción asistida. Beiras votou en contra.
Non votou, porque votaba a favor o Partido Popular. Eso se chama sectarismo. Déixame que compartamos con Olalla que a nosa comida desta noite, que esperamos recibir a partir de agora a miúdo nesta casa, algunhas imaxes para ver se nos dá algunha clave dese templo da democracia que tería que ser o Parlamento. A primeira é a cafetería do Congreso dos Deputados. Vamos a ver se a vemos, son imaxes desa cafetería. Sabemos, non sei se sigue sendo a concesión do famoso Arturo, en calquer caso. Non é habitual, normalmente non se grava, hai un acordo tácito para que non se collan imaxes desta cafetería. Fanse moitos negocios parlamentarios nesa cafetería, refírome a acordos, falase moito nesa cafetería, hai bo rollo entre os parlamentarios que acoden a ela. Nesta legislatura no. Nesta legislatura no, porque non hubo ningún bo rollo para poder chegar a acordos entre os grupos parlamentarios, é dicir, os grupos parlamentarios fixemos o noso traballo de presentar iniciativas, non somente esos proxectos de lei, sino presentar iniciativas en xeral, e que antes había unha práctica que se perdeu nesta legislatura de chegar a transaccións. Hubo algunha, non digo que non houbera algunha, pero esa práctica que había que os diputados andaban uns detrás de outros para ver me apoias isto, non me apoias, transaccionamos tal, e non solamente en pleno, sino en comisión, esa desapareceu. Perdóname a frivolidade, pero apareceron incluso nestes tempos os prezos de determinados produtos. É barato comer na cafetería do Congreso, máis barato do que pode pagar un traballador que ten que comer fora. A ver, eu só podo falar do que uso eu tomo café e son 80 céntimos. O sea, máis barato que fora. Máis barato que fora. E a comida, que como no Congreso, son 9,5 euros, 9,50. Se falaba dos gin tonics, non? Nunha temporada se falaba do prezo dos gin tonics, que era chamativamente barato. Sí, unha polémica sobre os gin tonics, porque a xente bebe moito alcohol no Congreso. Eu non o vexo, Eu teño que recoñecer que sempre... Non, eu, por exemplo, vamos a comer e na hora de comer non se beben gin tonics. E no momento que algún pleno vespertino que daba a sensación de que as comidas hai a xente a que non lle senta ben, precisamente. Sí, algunha vez se veu algo. Bueno, outra imaxe. Foi anedótico tamén. Outra imaxe comentadísima. Son destas imaxes que, bueno, fai un flaco favor. Isto foi un día que empezaron a ponte. Acabou o pleno, foi estampida xeral para que os deputados marcharan correndo a coller o transporte que fora, o AVE ou o coche particular ou o que fora. Eu non sei se comprendes, Olalla, que esta imaxe a xente entende como, bueno, isto parecen cativos que están saindo da clase, non sei, este tipo de comportamentos, son conscientes os deputados que moitas veces estas cousas a xente non lles parece moi ben? Eu creo que no momento en que se está facendo a actitude de levantarse non se está pensando neso. Non, pero non é levantarse, é que correr, como si... Non, pero me refiro á imaxe concretamente deste vídeo, porque eu recordo o día que foi, porque además foi moi polémico, e foi un pleno que tiña previsión de remate a unha hora determinada, onde a xente tiña previsto as saídas de avións, etcétera, e que despois, eu creo que ademais foi uns presupostos, eran dos orzamentos, e a veces eso se lía moito, porque son moitas enmendas, porque a veces na mitad da votación hai interrupcións e entonces hai que parar e tal, e aí a xente, cando chegou o momento, empezou a correr. Bueno, é unha imaxe moi chamativa. Foi unha imaxe moi chamativa, lugar o ano pasado, creo que pero sí que estaba rematado o traballo que había que facer. Moitas ansias por abandonar o posto de traballo. Un sonido que moitas veces escoitamos cando se producen eses canutazos que decimos os xornalistas nos pasillos, escoitamos. ¿A quién vas? Susana, ¿por quién vas? Porque no veo. ¿A quién vas? Bueno, estamos entrando a votar ahora mismo. Hola. Vamos a entrar a votar ahora mismo. Se escuchaba la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa María esa campana. Non sei se pon moi nervioso cando se está no pasillo e aparece esa campana dicindo hai que acudir a votar. Hola. Que me preguntas? Non, a campana famosa. No, a ver, as posibilidades de estar no pasillo ou estar nos despachos é consecuencia a veces de poder debatir asuntos. Os ministros concretamente teñen os seus despachos cerca de onde é a zona de pasillo. Pero hai outra xente que non, claro. Hai outra, exactamente. Pero, a ver, eu non digo que non haxa diputados que non traballan,
que van ao Congreso a dar un paseo, non digo, exactamente, a cobrar. Non digo que non haxa deputados que efectivamente poidamos entendelos así. Ahora, tamén digo unha cousa, e un día yo decía, estaba sentada en unha cafetería do Congreso con un grupo de 20 xubilados que nos citaran para ter unha reunión e plantexarnos unha serie de reivindicacións que quería que lle fixéramos no que é as pensións. E claro, eu aquel día lle preguntei, vos a des conta de que hai pleno neste momento, e eu estou aquí. O sea, xente pode estar pensando que non estou no pleno, que estou de compras. E dice, pois efectivamente e tal, é dicir, hai deputados que a veces non estamos no pleno porque estamos traballando en despachos, por exemplo, como estos. Imos ver algún despacho, non é moi habitual. Bueno, algunhas declaracións se fan neses despachos, neste concreto o de UPyD, que tamén houve unha polémica con ese despacho porque creo que colgaran un cartel que poña zona libre de corruptos, que están moi ocupados os despachos, traballase cómodamente no Congreso. Bueno, eu que cheguei nun momento en que as asistentes, os traballadores dos grupos estaban nos pasillos, pois agora se está en mellores condicións das que estábamos naquel momento, non? Pero hai grupos parlamentarios como o Mixto que, por exemplo, carecemos dunha sala de reunións. Hai veces que temos que pedirlle para ter unha reunión con persoas que superen as 4 ou as 5, temos que pedirlle ao PNV, a Izquierda Unida, ou unha cafetería como nesa ocasión. Quen se enrolla máis, PNV? No, calquera dos dous se enrolla estupendamente cando a solidaridade entre os grupos pequenos funciona. Bueno, isto acontece creo que en todos os ámbitos da vida. Imos ver máis imaxes. Bueno, non están ubicados todos os deputados no mesmo sitio, o goberno está, sabemos, nas bancadas do principio, os grupos máis pequenos están cara atrás. É complicado ás veces seguir os debates dende tan atrás ou non? Sí, cando hai ruido, sí. Cuando está en silencio e a xente está atendendo os debates, se escoita perfeitamente. O problema é que a veces hai esa falta de educación que eu decía antes, cando rematan os grupos grandes de falar e empezan a baixar, antes de baixar se quedan no medio das escaleiras e empezan a falar e tal, e a veces incluso sendo o presidente o que chama a atención, pois non e entonces en eses momentos sí que tes dificultades para atender desde arriba. Bueno, vimos ver, xa casi para rematar este repaso, a varios presidentes do Congreso. Adoitan ser xente singular. Imos ver algúns momentos chamativos de algúns deses presidentes. Parece mentira que no puedan escuchar. Esperen ustedes que termine y luego hagan exclamaciones. Coño. No he interrumpido a su señoría durante el tiempo que ha usado en la tribuna hablándonos en euskera. Sonriendo, le digo que no será sino la última vez. Haga usted lo que le parezca oportuno. Vaya usted a almorzar si le parece bien, que es lo que está usted haciendo y me parece muy bien. Pero pues quédese, haga lo que le dé la gana. No pueden ustedes tener esos carteles. Míralo, coño. No vamos a hablar aquí de chino, ni de ruso, ni de inglés. Retire usted la frase sí o no, punto. Sí. Déjenme respirar. Comienza la votación. Manda huevo. Si usted, señor Tardá, termine ya, porque esto no es un discurso. Usted explique y diga lo que sea. Señor Tardá, no sé si sabe que no está recogida sus palabras porque le he quitado la voz. Pero que tampoco pueda decirse que aquí en esta casa se limita la libertad de nadie. Como foi este último presidente do Congreso? O señor Posada. A ver, o presidente do Congreso... Era xusto no reparto dos tempos e ese tipo de cousas? Bueno, ao final no grupo mixto hubo un acordo porque temos un grupo mixto excesivo de diputados, 18, e ao final conseguimos efectivamente que fosen mínimamente, non digo xenerosos porque a xenerosidade non é precisamente o que houbo, pero bueno, casi se foi xeneroso aplicando unha flexibilidade nos minutos que se nos otorgaban, non? Pero non hubo ningún trato preferencial ni ningún tipo de... Sí que a veces
tería que terlle chamado máis atención ao Grupo Popular, sobre todo cando facía algúns escándalos que son impropios da Cámara. E o problema máis grande que nos tivemos nesta legislatura, e refírome aos deputados e deputadas do Grupo Mixto, foi que casi sempre nos tocaba para presidir o pleno no momento das nosas intervencións a señora vicepresidenta, era la presidenta e aí podía pasar calquer cousa. No, é que aí que non te daba medio segundo de máis, era unha cousa a cada señora diputada, a cada señora diputada, e todos exclamábamos, está seria. Bueno, imos falar de Cataluña enseguida, pero antes